Os mortos volven resucitar un ano máis para visitar o autoservizo Monse de Meis. Como cada Samaín, o establecemento ofrece unha decoración típica e moi elaborada con figuras propias desta época. Nesta ocasión, o decorado divídese en dúas partes. Unha delas é un parque do esquecemento. Isto pois é un pouco un parque do olvido, en donde se nos olvidou hasta de marchar do parque. Están aos seus pais, cos seus nenos, as súas mascotas, todas no parque, e eso quedouse así, non volveron para a casa. Na outra pode observarse a un grupo de esqueletos cometendo asasinatos. Temos un par de esqueletos transportando pois unha serie de mortos, nunca falta un carretillero, que é algo típico, sempre ten que vir a mesma carreta, e, bueno, pois eso, cometeronse un par de asesinatos, estános embalando e meténdonos nos seus ataúces. Representación ningunha, ideas que teñen que ir surgindo. Os decorados non teñen un significado concreto, pero a veciñanza crea a súa propia teoría. Precisamente, eles son os que máis reclaman a presenza deste decorado. Todo é creado por Monse en preto de 2 semanas. Os fixen eu, todo, hasta as caixas, fun buscar madeiras, caladora, atornillador, aí xa empezas a crear o ambiente de Halloween, porque xa a xente te ve, caladora, Monse, xa empezamos a fazer, que vas fazer? Nada, tal, bueno, porque claro, tes que efecto sorpresa, e pois está feito todo a base de traballo, por min. Ademais do exterior, o interior do establecemento tamén conta con numerosas sorpresas, todo creado con devoción sen recibir nada a cambio, unha devoción que lle leva tamén a organizar o concurso de cabazas. A ver, retorno final nunca hai retorno, porque, por exemplo, despois organizo un concurso de calabazas, o cal eu gestiono, eu preparo regalos, eu a veces lle regalo calabazas aos nenos para que poidan participar, ao final, beneficios, no. Este ano, como novidade, engade un concurso de disfraces. E os nenos cada vez se disfrazan máis, pois dixen, veña, vamos a animarnos e vamos a facer un concurso de disfraces, para que os nenos lle damos un premio aos pequenos e outros maiores, pois para darlle un pouco a gracia de que se disfracen, de darlle un pouco de vida a toda esta festa. A atracción dos decorados do autoservizo Monse de Meis non deixa de crecer. De feito, a autora xa está en conversas con veciños para preparar un decorado aínda máis grande e sorprendente o vindeiro Samaín.